Multiborder Online. Xogamos coas túas fronteiras. Histéricas históricas, histéricas históricas, histéricas históricas, o poder sororo, xa verás. Se ainda nos queren calar, xuntas portemos berrar, cunha soa voz, xa non poderá. Deste mundo que nos nega, deste mundo que tolea, meigas fomos ou xentes as, somos as histéricas. Histéricas históricas, histéricas históricas, histéricas históricas, o poder sororo, xa verás. Se non entendes non sabiará, non mires este programa, mas se pasas dos seus muros, que non riredes seguro. Histéricas históricas, histéricas históricas, histéricas históricas, o poder sororo, xa verás. Histéricas históricas, histéricas históricas, histéricas históricas, o poder sororo, xa verás. Boas, xentes histéricas e benvidas ao Aquelarre que cada 15 días organizan as histéricas do voso barrio. Esta tempada Namoradas da Morada, que é o sitio que nos alberga e que vai albergar pois este terceiro programa desta terceira tempada, máis especial que nunca, porque, bueno, xa non comezou todos e cada un dos programas dicindo que estou nerviosa. Bueno, se eu penso en realidade, sí que empezo todos e cada un dos programas dicindo que estou nerviosa, porque a verdade é que, bueno, que sí que me pon nerviosa, me parece unha responsabilidade falar destes temas, intentar convencervos de que estes temas son interesantes e, bueno, levo todo o peso de ser unha feminista levando un programa que é algo que non se ve en ningún programa da televisión, nin da radio, bueno, algún sí, e dos podcasts cada vez máis. Entón, bueno, pois é un orgullo para min estar hoxe a falar con vos, ademais dun tema que a mí me parece imprescindible falalo, na Galiza. Eu dou moitos cursos de teoría feminista, de obradoiros de igualdade de xénero, e últimamente pois o tema da interseccionalidade é algo que pois non para de sair, non para, en todos os manuais cho piden, igual que o empoderamento, sabedes, como este rollo das subvencións, que tes que poñer a palabra interseccionalidade e tes que poñer a palabra empoderamento. Pero seguimos sen saber moi ben que o que é, por exemplo, e vos vou poñer un exemplo, cando falo no curso de teoría feminista de, bueno, pois seleccionamos algunhas autoras, sempre me preguntan como por que non hai algunha autora, por que non hai máis autoras, porque sí que hai algunha, pero por que non hai máis autoras ao mellor do feminismo asiático, ou por que non tratamos máis do feminismo latinoamericano, ou por que non tratamos máis do feminismo en África. Pero me chama poderosamente a atención que poucas veces me preguntan polas feministas, polas referentes na Galiza, porque ao final seguimos, non, aprendendo que o interesante é o de fora, é o de lonxe, que sí que o é, por certo, pero tamén o de aquí, o máis próximo, non? Esas outras que tamén xeramos, non? Esas outras das que nos falaba Simón de Beauvoir, pero esas outras que xeramos máis preto que nunca de nós, como son as mulleres do rural. Este programa vai intentar poñer un pouco de solución a isto. Imos falar de mulleres do rural, de Vigo, que é unha cidade que ten moito ese espacios rururbanos dos que falamos no
no programa de urbanismo feminista da tempada pasada, e para iso imos ter unhas convidadas maravillosas. Por que é importante falar de mulleres do rural? Bueno, porque sabemos que se as mulleres tiveran o mesmo acceso á terra que teñen os homes no mundo, según a FAO, según Nacións Unidas, nos din que os países en desenrolo aumentarían entre un 2,5 e un 4% a súa produción agrícola e que o número de persoas desnutridas do mundo disminuiría aproximadamente entre un 12 e un 17%. Isto é o que din os organismos internacionais como Nacións Unidas, como di a FAO. E agora imos falar neste programa un pouco máis xa non dese panorama xeral, dese panorama internacional, sino que pasa nos nosas aldeas do redor, no rural que nos alimenta hoxe en día a poboación máis urbana. Que necesidades teñen, se as estamos escoitando, se as estamos dando o espazo que precisan. E para falar do mundo rural, imos falar coas mulleres porque son as eternas esquecidas, igual que en calquera outro ámbito, as que non lle demos o espazo para falar, para escoitar as súas necesidades, para ver non solamente as súas necesidades, senón tamén que poden achegarnos, que solucións nos poden achegar dende o espacio rural. E, bueno, vou ter moitísima sorte porque vou ter unhas convidadas de luxo. Vou estar con Sara Outeiral, que nos vai falar un pouco especialmente do ámbito de violencia de xénero, porque foi o ámbito no que máis investigou. Vou estar tamén con Lola, con Lola Varela, que ten este libro recentemente publicado, Feminismo de Proximidade, onde fala, entre outras moitas cousas interesantísimas, tamén das mulleres do rural. E ademais imos contar con Rosa, non lle quero cambiar o apelido, con Rosa Arcos Camaño, que eu a coñezo, a sigo dende moitos anos, porque creo que a súa perspectiva sobre as mulleres do rural, a súa militancia e o seu activismo dende nova, fai que cada vez que fala, pois a mí me dan ganas de apuntar absolutamente todo o que di. Me parece que é imprescindible a súa voz e estou moi orgullosa de que nos agasalle co seu tempo neste programa. Así que nada, 3 mulleres as que admiro, as que imos poder escoitar e que é unha sorte poder ter neste programa. Por certo, o que vedes aquí nesta como se dirá muñeca en galego? Mo apunto, yo preguntaré ás seguintes convidadas a ver se me axudan con isto. Pero levo aquí na man o pano que me agasallou Bea, unha activista de dereitos das mulleres e polo aborto legal, seguro, gratuito, que nos visitou no último programa e que moi pronto estará en YouTube. Agora mesmo, mentras estades aquí, as persoas que estades aquí presentes, que saibades que outras persoas na súa casa están disfrutando tamén do segundo programa desta terceira tempada, así que vos animo, se non o facedes aínda, a sacar o móvil, entrar en YouTube, seguir a Histéricas Históricas e darnos like, porque é moi importante para nós ese cariño cibernético. E xa está, xa non dou máis a chapa, xa podemos comezar pro programa. Vos pido un forte aplauso para as súas Saras que me van a acompañar hoxe. Bueno, hola Pris, hola Sara. Bueno, encantadísimo de estar aquí unha semana máis. Grazas por deixarme de novo pois estar neste espazo compartindo con todas vos. Bueno, eu emocionadísima, como xa dixen nos anteriores programas, eu creo que veño aquí máis a aprender que a ensinar nin a contar nada, porque a verdade é que os temas que estivemos tratando nos anteriores episodios pois foron maravillosos, no? Co feminismo, o tema da prostitución e hoxe tamén co tema das mulleres no rural, que creo que son, como ben dicías antes, pois as grandes esquecidas, non? Da nosa historia, da historia das mulleres. Eu teño a enorme sorte de ter unha avoa que é unha grandísima muller do rural que adicou toda a súa vida a traballar no campo, traballaba na mar, cuidaba da súa familia e creo que tamén é como unha grande invisibilizada como outras tantas mulleres, non?
E nada, eu simplemente quería pois centrarme un poquinho no TFM de Sara, que nos conte un pouco máis onde surdiu toda esa idea, non? E sobre todo porque se centrou neste tema das mulleres no rural, non? Que son, al final, como dicíamos, pois grandísimas dinamizadoras culturais, económicas, que movilizaban non só a actividade económica, pois a ganadería, a agricultura, senón que tamén eran artesanas, tamén eran emprendedoras, non? E moitas veces, pois, por todos os presuizos ou os estereotipos que as rodean, pois non lle damos o valor ou non lle ponemos o foco que precisan, non? Entón, nada, a miña primeira pregunta para Sara, que ela fixo un TFM no seu máster de Marketing Digital, Comunicación e Redes Sociais, fixo un TFM que se chama, vou lelo para non equivocarme, Canles de Comunicación e Violencias Machistas no rural galego, que, bueno, está en castelán, pero xa me dixo que quería traducilo. Entón, o que máis me chamou a atención cando eu lin o título deste traballo é que, sendo un TFM de marketing, non, ou de comunicación, que estivese centrado neste tema, non? Entón quería preguntarche, Sara, en primeiro lugar, de onde surdiu esta idea? É dicir, con que necesidade ou con que inquedanza te atopaches ti para centrarte, para decidir comezar a investigar sobre isto? Bueno, primeiro saudar, darvos as grazas por convidarme a estar aquí, que credes un espazo de divulgación feminista, que estás facendo un currazo. Creo que estou moi lonxe do micro, perdón. Como se nota que te aleccionamos xusto antes. Comezo mal. Bueno, pois nada, moitas grazas por convidarme. Nada, a túa pregunta, bueno, primeiro decir que son unha intrusa no rural, non? Porque eu son da Pobra do Caramiñal, que é na costa, na zona do Barbanza, entón tampouco son unha muller do rural, pero sí que son dunha vila de menos de 10.000 habitantes. Estiven vindo en Vigo, entón moitos, cando saiu o cartaz, non, deste programa, me decían: pero como vas a falar ti do rural se eres unha urbanita? Eu, bueno, pero vamos a ver, como non podo falar do rural? Bueno, nesta mesa, por exemplo, serías a máis rural de todas, porque claro, entre eu que vexo unha formiga e flipo, o sea, vine de Buenos Aires a Vigo. Unha vez fun un mes a unha granxa cando tiña 17 anos para aprender inglés, perdí galiñas, ou seja, monte un Cristo. E logo Sara, polo menos, ten unha boa, que, bueno, te lo convalidamos, pero en realidad a máis rural de todas, nós, tres urbanitas, totalmente. Tres mulleres novas, que tamén, igual temos que falar diso tamén, ti eres a máis rural. Pues, bueno, en históricas tes todo o dereito, toda a legitimidade do mundo para falar. Parece ben, entonces. Non, pero a cosa foi porque escollín estudar ese máster, non, para ter máis formación a parte de comunicación e marketing, pero odio o mundo capitalista, como imagino que todas aquí. Pero, claro, bueno, temos que comer, e como ser precaria que son, pois... en marketing triunfaste con claro, con bueno, estas declaraciones, ¿no? Hai que estudalo para poder vencelo. Entonces, bueno, pois quería facer un mestrado que me gustara, porque logo de pasar o curso odiar bastante o que estaba estudando. Eres unha infiltrada en moitos campos, polo que vexo. Pois quería facer algo, non, que me apasionara e que tivera, bueno, pois un fin que servira para algo, non? Entonces, xa que iba a pasalo mal, pois quería que me gustase. Entonces, intentei mezclar o activismo, non, co meu traballo. Empecé a buscar. Foi moi complicado presentar esta proposta ao meu tutor, porque foi denegada en varias ocasións, porque un galego afincado en Madrid non entendía nada e non entendía nada de feminismo tampouco. Entón, bueno, ao final foi aceptada a proposta e non atopaba estudos do rural en Galiza. Me pareceu bastante difícil de entender, a parte da compañeira que vai falar despois, do de Fademur, pero había moi poucos, e menos vinculados á comunicación. É dicir, si que había de violencias machistas de rural, pero do que eu quería falar, que eran de comunicación, que ao final, que o que veredes agora, que o que eu falo, non, as miñas conclusións son de violencias machistas, rural galego e comunicación, que para que as mulleres coñezan os servizos que hai para que poidan acudir a eles. Se non os coñecen, non poden acudir a eles. Non están ben socializados. Bueno, aparte de acudir, que se poidan informar, bueno, que se poden facer campañas efectivas, en conclusión, que igual me estou explicando super mal, no, super ben, nun lío. Bueno, pois a cousa era esa. Entón non encontraba estudos que tiveran esos tres eixos.
E a idea surdiu un pouco pois intentando eso xuntar o que estaba estudando co que me apasionaba, non? Que eso era axudar as mulleres. E bueno, como moitos sabedes, sufrí un caso de violencia que non é o caso de falar aquí, pero tamén foi cunha persoa do rural. Me sorprendeu moito a estructura patriarcal que vivían os mozos e mozas no rural. Entón, bueno, pois como me sorprendeu que era como outro mundo diferente o que eu xa vivira na Pobra, en Vigo, noutras cidades, era como outra visión do mundo, máis patriarcal aínda. Sí se pode, non? É posible. E dixen, madre mía, a educación que hai nestes lugares, non, que parece que estamos mandando rural a este, no que estou dicindo. Pero, bueno, pois de aí surdiu a idea, basicamente, pois xuntar traumas, pasións e activismo. Dios, todos os nosos traballos saen do trauma. Do trauma. Impresionante. O día que teníamos pasta para terapia, se nos acaba el chollo. Sí, sí. E para monetizar. E como teño moita curiosidade por saber como foi o teu primer achegamento, non, a esta situación, porque ao final é algo como moi concreto, non, que a violencia de xénero no medio rural. Como foi a túa metodoloxía? É dicir, como comezaches a traballar, a investigar, a quen recurriches, que recursos empregaches para poder pois achegarte a xente, as mulleres? Eu tiña claro que o que tiña que facer era falar con elas. Así que os estudos de investigación, normalmente o primeiro que tes que ler moitos traballos previos, non, pero neste caso non había, como dixen, traballos no que basearse exactos os meus, non. Sí que había unha tesis doctoral dunha asturiana que se chama María Ángeles García, do 2011, porque Asturias e Galiza, bueno, poden ter, son parecidas, pero non había nada exactamente do que eu quería. Entonces, pois, a lectura foi moi rápida. Entón, se tiña que ir ás mulleres, foi o que tiña claro, pero non tiña cartos, é dicir, son precaria. Para estaba traballando, foi post-pandemia, entón, bueno, pois escollín unha metodoloxía mixta, creei grupos de discusión e unha enquisa online. Entón, bueno, pois fixen tres grupos de discusión que foron mulleres dunha idade máis avanzada, que casualidade a brecha digital aí foi moi obvia, un grupo de máis mozas e un grupo que estivo a compañeira Lola en el, que foi un grupo que sí que houve mulleres de máis diferentes edades. Entón, bueno, pois hai cousas que son moi obvias, que sabemos todas que non, igual non eran necesario este estudo, pero igual este estudo é necesario para que sea unha pilula, para decir, bueno, pois o gallá facer este estudo ben con medios, non? Con cartos e que saian unhas conclusións máis exactas, porque é necesario que exista, porque isto creo que é certo, pero bueno, con cartos e medios, pois obviamente pois saldría máis claro. No, e que hai cousas que podemos intuir, pero ata que non hai un estudo que ti lle podas plantear o que tomas decisións aos decisores e decisoras políticas, pois tamén... Claro. Entón, bueno, pois foron 3 grupos de discusións que me encantaron, porque, a ver, claro, o que o titor me intentou levar moi polo camiño de Sara, que tes facendo un estudo de comunicación, de marketing, non é socióloga, porque a mí me encantaba a parte de violencias machistas, falar con elas, a parte de diálogo, entón, me costoume moito apartarme de esa parte, te contaban historias tan íntimas que era a parte imposible non empatizar con elas e querer saber máis. Entón, costoume moitísimo intentar non convertirme en socióloga, que non o son, nin en psicóloga, porque Sara, apártate de aí. Entón, pois, intentar ir para onde tiña que ir e concluir o que tiña que facer. Fixen unhas enquisas que axudaban moito, pero ao final dialogar con elas e intimar foi algo que non puiden evitar. De feito, o grupo... No, e ademais que non... O sea, aquí me meto porque me entra a vena politóloga. Pero es que me parece fatal que a veces, ¿no? Está como este punto de que solamente queren ver números, claro, e a veces os números non te dan a información que ti precisas para facer políticas públicas efectivas. E que o que ti fixeches de falar coa xente e ver cales son as súas necesidades e darlles ás mulleres un espazo seguro onde poidan falar do que realmente opinan e non do que a persoa que está facendo o estudo quere escoitar, que isto tamén pasa. Me parece fundamental o que ti fixeches, efectivamente, o que precisamos é máis cartos e máis recursos para que iso se faga,
porque eu vexo algunhas campañas e me voy a cerrar puertas de traballo, pero vexo algunhas campañas publicitarias que digo, pero a ver, con quen falaches? O sea, de onde salió esta idea, por favor? E, o sea, que a min o que ti dis me parece fundamental tamén para a xente que estuda marketing, que non solamente, me imagino que non vai solamente de campañas para influencers, senón que tamén vai, pues, por exemplo, de facer campañas de comunicación públicas. Non, e ademais te das conta de que non só era iso, de que moitas non sabían ni siquiera o que era unha casa da muller, que nin siquiera sabía... Bueno, a ver, o máis básico xa era o 016, que polo menos, gracias, que sabían o que era, pero logo non o iban a utilizar, pois que logo tampouco sabían o que era unha situación de violencia ou non consideraban que estiveran nela. Entón, se xa non iban a chegar ata ese punto porque non iban a estar formadas en saber o que era unha situación de violencia, por moito que viran na televisión que existía ese teléfono, non o iban a utilizar. Eso era moi básico. Logo lle preguntabas o resto, o WhatsApp, oficinas de atención a víctimas, servicio especializado Biogen, Ministerio de Igualdade igual o coñecían porque todo o mundo pon a parir ao Ministerio. É dicir, pero eso por política, non por formación ou porque queren información dos servizos. É dicir, o 112, é dicir, 016 e 112 o básico. Logo igual irían a policía ou a Garda Civil porque é o que teñen ao lado, pero non se fiarían deles porque non teñen formación en perspectiva de xénero, ou non irían a un concello ou un servizo, un CIN, porque el que dirán, esa frase saíu en todos os sitios, en todas as enquisas, pero o teño subrayado 1000 veces. Claro, é que eu creo que aquí é o que, bueno, que falabas antes, que o tema da transversalidade tamén non en todos os traballos ao final, non? Porque ti, como dicías, de, vale, eu son experta en comunicación, pero fago este grupo de discusión e atopomo cunhas necesidades que como profesional desta materia non son capaz de responder, pois porque non son socióloga ou porque non son psicóloga ou porque non son educadora ou traballadora social, e por iso é tan importante o que falaba Pris dos recursos, non? De ter recursos para poder cubrir que no caso de ter que facer pois un grupo como este que podan responder esas necesidades de distintos lugares, non? E tamén poder introducir, eu creo, a perspectiva de xénero en todo, tamén a comunicación, que ti teñas unha serie de ferramentas ou teñas unha visión que aprenderas, pero bueno, eso é como ficticio no máster ou unha carreira, é dicir, pois realmente teño esta formación para poder facer fronte a esta necesidade que teño, non? Me parece moi interesante. Ti veches asignatura de xénero en marketing? Non. E ti que estudaches antes? Un posgrado de comunicación tampouco, Tampouco. Imposible, e na escola de imaxen tampouco, imposible. É que algo tan importante como a comunicación non sexista, non sei que non haxa, non? Ninguna asignatura, nin sequera un interese por introducir a perspectiva de xénero é algo como moi grave, non? Eu creo que no meu caso, cando intento traballar con perspectiva de xénero cando escribo, é por interese propio, é dicir, é algo que se incentiva dende cando traballas nunha axencia, porque dis, bueno, vou ter ética e vou ter perspectiva de xénero, pero porque ti queres, non porque o estudaras. É que Non sei agora as novas xeracións se teñen algunha asignatura, pero eu teño 30 anos e non. Total. E cando estabas facendo toda esta investigación e pudeches entrar en contacto coas mulleres do rural, a min interesaba moito saber cales son como eses factores, non? Que, bueno, pois que ti consideraches ou que ti estudaches que puña realmente a estas mulleres en perigo ou que as expuña máis como estas situacións de violencia, non? Pois falabas no teu traballo do aillamento, ou da dependencia económica ou das dificultades para a mobilidade. Entón, poderías falarnos un poquinho máis desto, ¿no? De aqueles factores que crees que incrementan estes casos de violencia no medio rural? Sobre todo o illamento, ou que non teñan un vehículo, ou que non haya transporte público, cousa que no rural o transporte público non hai, porque na Pobra, por exemplo, na zona Barbanza non hai, e se te vas a outra comarca se hai, complicadísimo. Non hai que estudalo moito para ver que o transporte público en Galiza vai fatal. Non, si, quieres venir de Matamaquia a Histéricas Históricas e estás jodida. Imposible. Aparte, a enquisa que fixen... É que imposible. Es que es moi, o sea, parece unha tontería, pero realmente Sí. no caso das mulleres non ter carné, pues es
estás en casa a partir de las 9 de la noche. Claro. A partir de las 10 ya no hay vitrasa. O sea, pues búscate la vida. O sea, yo, que soy una rata inmunda, y cuando salía de fiesta tenía que volverme en taxi, porque si no, claro, me volvía cuando se volvían mis amigas, pero no iba a pagar yo un taxi por quedarme un rato más, porque era muy caro. Entonces, ese dinero se podía invertir en otras cosas. Entonces, que no voy a decir qué. Entonces, claro, pues este rollo, ¿no?, de tener que organizarnos, porque aí que ti quixeras esperar ao transporte público, es que el transporte público ni siquiera te deixaba preto a túa casa. Aparte de la inseguridade, bueno, todas as cousas que falamos no entorno rural, vamos, que isto multiplicado, me imagino. No, aparte que o que tiña unha cousa que recalcaban elas é que igual teñen medios para o inmediato, porque sempre estamos falando do irnos ao peor, no? O caso igual de maltrato, de que xa te van a matar, ou cosas o inmediato, vale, que igual tes para acudir para o máis urxente, pero non para un seguimento. Se tes que ir a unha psicóloga, non poden ir, se tes que ir a outro tipo de servizo, non podes ir. Xa se ves onde están situados os CIN, non tes a onde acudir, porque igual é un por comarca ou no último estudo que sacou bueno, pode falarnos a compañeira seguinte, sí que se pedían centros de atención 24 horas, igual leín mal, me estou aquí columpiando, pero sí que se pedían centros de atención 24 horas en máis sitios, pero tamén leín no outro lado que eran por provincia, igual por provincia volvemos a estar nas mesmas, porque elas repetían que eran que casi todos os sitios que ellos ponía de atención, que sempre lles sacaba saco lugares urbanos. E si, sempre había esa dualidade rural que igual non era tanto irnos á muller do rural, senón que non tiñan opcións a donde ir. Entón, para elas o de non ter vehículo era máis o que lles facía máis inaccesible facer vida, pero en todos os sentidos. Claro, e que non só ademais para recursos de urxencia, que por supostísimo para psicólogas, como dicías, senón tamén para calquera, pois espazos como, imaginemos un espazo como a Morada, non? No rural, non poder ir aí, o sea, non poder ter como unha rede ou un lugar de sororidade, de compartir con outras mulleres, ou incluso a casa das veciñas, non? Que imagino que hai pois localidades máis pequenas nas que as casas están máis illadas, non poder recurrir tamén a elas por non ter un coche, non? Ou un autobús ou o que sexa. Eso tamén creo que é unha dificultade engadida, non, a todo o tema do illamento. E logo imagino que tamén outro tema do que falabas e que me parece moi importante é o tema un pouco da vergoña, non? Porque falabas de que ao final nas localidades máis pequenas pois o privado é un pouco máis público porque ao haber pois menos poboación, entón como encarabas isto, non? Ou que conclusións podiches sacar respecto a todo isto, a todo este tema da privacidade pois da vergoña de poder verbalizalo ou denuncialo por medo ao que dirán? Pues unha pregunta era algo así como se as mulleres do rural tardaban máis anos en denunciar, casi todas decían que sí, porque era como eso, que era máis íntimo, máis privado, que era como o que decía antes del que dirán, non? Que igual yo decían algún familiar, pero eso, todo quedaba na familia, que non se contaba. Entonces, pues, era bastante difícil que se recoñecían a violencia, igual a quen yo contaban non recoñecía que iso tiña que ser público, entonces pues, non se socializaba e ao final igual non tiña solución, porque igual se solucionaba en familia, pero en familia igual non era forma de solucionalo. Entonces era bastante complexo. No, e a mí incluso me chegaron a decir como cando pues chamas a policía, claro, y entonces si la policía, aunque no venga con el... ¿Cómo se llama? Con rollo del policía, que hace ruido. ¿Con la sirena? Sí, aunque no venga con el furgón policial, digamos, que venga vestido de paisano, todo el mundo conoce caleo policía del sitio, ¿sabes? Entonces era como, claro, es que si lo ven por aquí, ainda que esté para protegerme, voy a ser a comidilla de todo el barrio. Pero dicen, ¿y ese qué falla aquí? Porque todo el mundo sabe. Entonces, ¿y ese qué falla aquí? ¿Qué falla aquí a policía? ¿Por qué chamaron? Y entonces resulta que tens que dar explicación sobre que pasou e sobre, bueno, que ten unhas dificultades que efectivamente, pues en Vigo, que temos outras, esas, por exemplo, non as temos. Sí, pero que me chamou a atención que falábamos antes que o asociacionismo sí que existe, que hai moito, porque sí que unha pregunta era que se estaban asociadas ou estaban un club feminista, se estaban nunha asociación de veciñas, se estaban casi todas nunha asociación de veciñas ou en algo.
De feito, para elas, a pandemia foi o peor que lle pudo pasar, pero polo feito de non poder ver as súas compañeiras, as súas amigas. Dicir, que non poder falar con elas e velas foi o maior illamento que lles podía pasar. Para min o grupo de Vilalba me explicou dunha forma que de feito se puxeron a chorar ao recordalo. Que non sei explicalo, pero quedan para elas quedar para facer unha actividade e sair do seu terror do día a día, porque a maioría, bueno, son coidadoras, son mulleres, que facemos as mulleres? Bueno, pois todo ese tipo de traballos que nos esclavizan todos os días, e para elas ir a quedar cas súas amigas era sair desa rutina que son mulleres de 80 anos que non saben identificar e poder dar de solución. E que eu creo que tamén temos como que aprender a resignificar e dar valor a eses espazos tamén, non? Que a sororidade, falamos moitas veces que non se construye únicamente en asambleas feministas ou que tamén, por suposto, pero que calquera espazo, non? Que haxa mulleres compartindo, falando do que lles move, do que lles preocupa, creo que esas son espazos de construcción, de aprendizaxe, e creo que aí é onde empeza tamén o importante, non? Eu falaba antes da miña avoa va todas as noites a xogar as cartas a unha asociación de veciños, e aí onde se construye realmente, onde pode falar das súas amigas, con súas amigas, onde pode falar, pois, me pasou isto, ou me doi aquí, ou teño isto. Entón, para ela é un espazo de desfogarse, de falar e de falar das súas inquedanzas, e creo que aí tamén é onde se pode empezar a falar destes temas de feminismo, onde se pode empezar a visibilizar o tema da violencia de xénero, a falar dos recursos cos que se pode contar, e quizás é menos violento para elas, non, que se lle falamos de primeiras, cando realmente pois igual hai algunha muller que nunca escoitou falar destes temas, non? Entón, como con todas estas con toda a investigación que fixeches, cales foron as conclusións, o sea, que canles de información e de comunicación finalmente puideches concluir que existen, e como podemos enfocalos, non, para que todas elas teñan acceso a estas canles e podan estar informadas, podan saber do que estamos a falar, podan ter acceso aos datos, aos recursos. Pois primeiro, se hai unha dotación para facer unha campaña de comunicación, primeiro informarse do lugar onde vai a ser, porque iso vai a cambiar, non? Pero según esta investigación en concreto, non, as canles así máis coñecidas son o 112 e o 016, o Ministerio de Igualdade e os CIMS. Logo, que canales se utilizan? É dicir, puxen o WhatsApp como red social porque está catalogado así, pero, bueno, poderíamos pensalo de outra forma tamén. O WhatsApp, o Facebook, o Gmail e o YouTube. Se dunha idade máis moza, o Instagram, e non puxen o TikTok e o Twitch porque puxen outra en opcións, porque senón sería xente máis nova, pero tamén saíron en menos medida, porque se miro as idades que saíron, pois entran noutro sector, non? Se analizan ben, pois igual agora saldría o TikTok máis, pero neste caso non. Pero aquí é onde sai a brecha digital. Moitas mulleres coas que se non chegou a ir asunto delas non teñían ni ordenador. Entón, bueno, pois se vamos a unha zona onde esas mulleres non teñían acceso, pois non podemos facer unha campaña digital. Teremos que facer unha campaña pois a pé de rúa, unha campaña onde irnos a asunto delas. É dicir, a presencialidade para esas mulleres é superimportante. Entonces, pois depende da zona que vayamos, pois teremos que pensar como facer esa campaña. Pois en medios de información, a televisión, pero a televisión sempre pensaban en medios locais. Aquí tamén cando tiñamos un diálogo, tamén falaban de medios independentes, non cando eran mulleres máis mozas, porque dicían que era onde nos podíamos informar dunha maneira máis crítica, iso é certo, pero igual as mulleres dunha idade máis avanzada non teñen acceso a estos medios críticos, porque non os van a buscar, pero xente máis moza sí. Logo, redes sociais, os carteles, vale, que non nos gusta gastar papel, pero bueno, para igual... Non lle gusta gastar cartéis, depende para o que, che digo. Non nos gusta gastar papel, non, bueno, hai que coidar o medio, pero bueno, que digo que igual para as mulleres máis de outra idade, sí que é certo que están acostumadas a ir ao lado da igrexa a ver os cartéis, que é unha tontería, pero é onde se informan. Entonces, pois a veces hai que pensar con outra perspectiva e non creer que todo está nas redes sociais, porque igual para nós sí, pero para elas non. Moitísimas grazas, Sara.
Non, eu sigo, non, realmente imos seguir falando deste tema porque ahora Vale. imos a estar con Lola e con Rosa e seguramente pois tamén seguirán pola mesma liña que a ti, pero eu non quería deixar de agradecerte porque precisamente, aínda que sexas unha infiltrada, creo que necesitamos infiltradas naqueles espazos onde non se nos escoita. Eu creo que as mulleres rurais pois son un exemplo de mulleres que non están tan lonxe e que, sen embargo, pois non son tidas en conta a hora de pensar nin políticas públicas, nin programas, e que moitas veces, e aquí vou facer un pouco de autocrítica tamén, non? Dentro do feminismo, moitas veces non as temos en conta o suficiente ou o que deberíamos ter. Entón, pois, moitísimas grazas polo teu traballo, por pelear en marketing, que me imagino que non sería difícil, pero bueno, tiveches un bo resultado finalmente, ¿no? Sí. Pero presume, Sara, este es tu momento. Matrícula, está ben. Matrícula de honra. Que, bueno, una feminista con matrícula de honra nun máster de marketing galega sobre o rural, pues tía, con este aplauso nos despedimos e con esta felicitación. Moitas grazas. Bueno, que forte, que en este programa nos damos cuenta que hai mulleres excepcionais facendo cousas excepcionais. A xente de marketing vai me odiar porque les estou dando unha pinta ás pobres e ás pobres, pero bueno, dende logo a mí me alegra moitísimo que xente nova como Sara pois faga este tipo de traballos e lle dé a voz, e sobre mulleres que levan toda a vida guerreando para que os estudos como os de Sara existan, para que teñamos acceso á información, para que escoitemos as demandas, pois teño as dúas convidadas que hoxe me acompañan. Unha é unha amiga, compañeira, referente, Lola Varela, que leva comigo pois moitísimos anos. Eu levo moitísimos anos aprendendo dela. Me presentou Chis, que como todo que me presenta Chis, pois maravilla, e vou estar sempre inmensamente agradecida. E Rosa, que eu creo que a Rosa Arcos Camaño, que de Fademur, que eu creo que tamén a coñezo a través de Chis, e que de verdade, dende a primeira vez que a escoitei falar, un pouco este primeiro punto que me pasa moitas veces de, madre mía, es que non sé nada, me tengo que poner a estudiar, es que sempre... pero o seguinte es como, que ben que polo menos teño un fío de onde tirar. Así que nada, hoxe para que tiremos todas e todos dese fío, teño a Lola e a Rosa. Un aplauso para elas. Bueno, que tal? Como estades? Que tal, Lola? Boa tarde e encantada de estar en Histéricas Históricas e agradecer enormemente o teu traballo, o da xente que está detrás das cámaras e do son, como Franco e demais colegas, que non lle sei os nomes, pero veo un montón de xente traballando aí para todos e para todas nós. Así é. Rosa, que tal? Benvida. Pois moitas gracias por convidarme a Histéricas Históricas. Encantada de estar en Vigo, na cidade. Eu que sí que son do rural, son de Mazaricos e son filla de gandeira, pero encantadísima de encontrarvos de novo, a ti, a Lola, a Luisa. Sí, que me estabas dicindo que non vos viades dende a COVID, sí, non? Dende antes, eu creo que sí, que antes da COVID non coincidimos. En xornadas presenciais Sí. de feminismo. Lola, vouche pedir que te achegues ao micro, que poidas. Sí, hacía tempo que facía moito hora que non nos veíamos, desde xornadas presenciais, que ahora sona moi raro eso, de antes da COVID, sí. De feminismo e... Que ben, que ben. Bueno, pois contanos un pouco, Lola, por que estás aquí? Por que te trouxen? Que saiba xente? Que non é solamente porque sexa amiga. Non. Por merecementos propios. Exactamente. Bueno, eu quixera aclarar tamén un pouco como fixo Sara Outeiral antes, que non exactamente como unha intrusa, pero bueno, eu vivo no rural, non vivo do rural. Pero o que ocorre é que me considero con certa categoría moral para falar do rural, porque xa levo desde o ano 95 vivindo nunha aldea de 25 veciños na Terra de Montes e en concreto no concello de Cerdedo. Aínda que sempre fun docente, pero moi implicada coa vida da aldea, co labor da vida comunitaria e moi apegada ás mulleres do rural.
Bueno, entón creo que algo coñezo, algo sei da vida do rural e sobre todo, pois o que me interesa como feminista. Bueno, Da vida sabes dos moito. De rurais. feito, ves de publicar este libro de feminismo de proximidade, que aquí todas as etiquetas rosas son cousas que falaches o rural, que fixemos os deberes en históricas históricas. Ou seja, que sabes é moito. Ti, Rosa, contanos un pouco que é Fademur e da túa militancia, que tamén é de moi nova. Bueno, pois eu veño do mundo do asociacionismo, empecé moi nova porque no instituto pois era un cu inquieto e como non podía estar quieta, pois xa empecé no instituto. E a verdade é que cando rematei o instituto dábame conta de que na casa de onde eu son, as mulleres, o traballo que teño, miña nai, miña avoa, miñas tías, todas as mulleres que me rodeaban, pois que estaban escondidas, invisibilizadas, que nunca tiñan ese espacio de recoñecemento, ese espacio donde contar o seu, ese espacio donde se vira o seu traballo, e era algo que tiña sempre aí. Entonces, pois con 21, 22 anos promovín a creación dunha asociación de mulleres no meu concello, mulleres rurais, mulleres vinculadas á agricultura e á ganadería, e aí empezou un pouco a andaina, non? E máis adiante nos demos conta de que tiñamos que exportar ese modelo a outros sitios, e foi aí onde empezamos a traballar na creación de Fademur, que é a Federación de Asociacións de Mulleres Rurais de Galicia, que naceu no ano 2004, da que tuven a sorte de ser presidenta ata hai un ano aproximadamente, e que traballamos con 67 asociacións de toda Galicia, algunhas moi pequeniñas, de 10, 15, 20 mulleres, pero temos algunha asociación que ten 700, 800 socias. E a partir de aí, traballando en rede, construindo rede e traballando despois además con outras entidades do movemento feminista, pois fomos crecendo e fomos capaces de ir incorporando tamén todas esas denominacións, todas esas inquedanzas, todas esas aspiracións que hai dentro da axenda feminista, tamén a actividade que facíamos cas asociacións de mulleres rurais, e en eso estuvemos traballando, e eu a verdade é que coido que o activismo social e especialmente o feminismo é un traballo duro pero inmensamente gratificante e no que vale a pena implicarse, pringarse e dedicarlle horas. Isto tamén é unha mensaxe que queremos trasladar, porque non solamente se trata de falar das eivas que atopamos, sino tamén do moitísimo que se pode aportar do espazo de traballo. A min unha das cousas que bueno, lendo o libro de Lola, ela falaba de como recuperaron as festas contanos aí un pouco. Sí, e gracias precisamente a unha comisión de mulleres. Eu teño un artigo deste libro que titulo precisamente Mulleres herdeiras e transmisoras, non? Ningún sitio mellor que o rural para demostrar e poder comprobar que as mulleres somos as herdeiras e as transmisoras das tradicións, da cultura, de todo o imaginario da cultura rural, non? Resulta que unha festa que estaba perdida e que se deixara de facer no meu pobo, porque era unha ermida preciosa na que antes había romería e se facían bodas, bautizos e demais, deixáronse de facer e deixou de facerse a festa. Pero todo o mundo notaba que era unha eiva, unha pena, non perder aquela festa. Así que un grupo de mulleres de diferentes parroquias, de diferentes lugares da parroquia, perdón, pois se xuntaron e decidiron recuperar a festa. Entón, bueno, pois na famosa ermida, na famosa esa pequena capela do século XVIII que temos ali as aforas do noso lugar, pois se volveu a recuperar a festa, non? E iso, repito, gracias a un grupo de mulleres. Isto faime que retome un poquinho algo importante que decía fai un momento Rosa e antes Sara, e a importancia dos espacios para que as mulleres se xunten, fagan cousas que, entre outras cousas, aparte de facer, que as mulleres normalmente, cando nos xuntamos, facemos bastante máis que os homes, ainda por riba, porque eso dá autoestima e autoafirmación, non? E iso é moi importante. Entón, Sara decía que, precisamente, cando entrevistou as mulleres, comentaban eso, que o importante que era o asociacionismo para elas, non? E que a maioría estaban metidas ou ben na de veciños, ou ben na de montes, ou ben nas asociacións de mulleres, ou cualquier outro colectivo, non?
Rosa tamén apuntou o mesmo e eu, ao fío deso, comentar tamén que un dos momentos máis álxidos da vida na miña aldea e nas de ao redor foron como máis de 10 anos nas que tivemos unha asociación de mulleres chamada Espadela e que surdiu como eu estive na creación desa asociación, estaba na directiva, e esa importancia de que as mulleres abandonen o seu espacio privado da casa para salir ao público, inda que sexa para organizar unha viaxe ou unhas actividades formativas de fora que fora, que en máis de 10 anos fixemos moitísimas cousas, foi fundamental para devolverlle a aquellas mulleres, sobre todo, como os decía, a súa autoestima, a súa autoafirmación e ter capacidade de decidir que facían en unhas horas da súa vida, en vez de estar sempre baixo a vixianza do home ou dos fillos ou do resto das persoas da casa, non? E ti, Rosa, en tantos anos de activismo, de militancia de loita, que cambios notas? Afortunadamente moitos, non todo a correr que nos fan falta, pero afortunadamente as cousas vai cambiando. Collendo un pouco o fío do anterior, que falaba sobre todo de violencia de xénero, eu recordo que as primeiras veces que convocábamos as asociacións de mulleres para ir a dar charlas de violencia de xénero non viña ninguén. As convocabas para falar da lei de montes ou da política agraria comunitaria e aparecían 50. Por qué? Porque o espacio rural é un espacio moi condicionante da vida das mulleres, non? Entonces, elas pensaban que vira unha charla dese cariz e ibas a supoñer que xa se iban a sentir señaladas, vai a esa charla porque lle pasa. E entonces esa sensación de exposición que tes en unha sociedade tan pechada como a sociedade rural era moi difícil de romper. Afortunadamente, hoxe convocamos charlas para falar sobre violencia de xénero, como falar de prevención, e xa non pasa eso. E é verdad que eso se consigue con moito traballo de moito tempo e, sobre todo, apostando porque esas mulleres teñan esos espacios dos que falaba Lola, nos que se podan sentir cómodas, se podan sentir seguras, se podan sentir escoitadas, e é moi importante traballar en ese sentido. Antes, cando falaban dos factores que condicionan a violencia de xénero, eu creo que o que máis condiciona a violencia de xénero no ámbito rural é a propia estrutura social de como se vive no rural. Vivimos, ao lado están a casa dos sogros, enfrente están a dos tíos, a outra está a dos primos, e ao final unha situación de violencia no rural todas saben. Tú empezas a preguntar e todo o mundo sabe quen ten ese problema. Pero denunciar é outra cousa. Falaban, por exemplo, do tempo de denuncia, non? Nos no estudio que fixemos nos saleu que de media están tardando 20 anos en denunciar as situacións de violencia e en buscar mecanismos para salir desas situacións de violencia. Polo tanto, é fundamental buscar esos espacios onde esas mulleres podan verbalizar, podan expresar e podan iniciar esos pasos. É complicado, é complexo, porque estás loitando contra unha maneira de vivir, que é a maneira de vivir das aldeas, pero, bueno, tampouco te podes acomodar e dala por boa e non loitar por eso. Entonces, en ese sentido, se teñen dado moitos pasos? Sí, se ten dado moitos pasos, por exemplo, no emprendemento das mulleres, esas palabras máxicas, o emprendemento e o empoderamento. En galego dicen que son sinónimos empoderamento e apoderamento. A mí me gusta máis o de apoderamento. Eu apostaría por apoderarnos. Me gusta apoderarnos. Sí. Me gustaría traballar máis en esa filosofía de apoderarse, sobre todo de determinados espazos e de determinados discursos e de determinados roles. Pero en eso do emprendemento se ten avanzado moitísimo. Antes as mulleres estaban prácticamente moitísimas delas no mundo laboral precario, e hoxe, por exemplo, estamos vendo no rural que de cada 5 empregos que se xeneran, de autoempregos que se xeneran, 4 son mulleres as que están emprendendo, e están emprendendo a base de facer novos proxectos, de diversificar, de apostar pola calidade, de apostar pola sostenibilidade, e están xenerando unhas dinámicas económicas moi enriquecedoras para o rural, e esas mulleres necesitan estar acompañadas e
necesitan compañeiras de marketing que llas fagan visibles os seus proxectos para que teñan éxito e que destaquen que eso no rural é un valor. Facer un proxecto de éxito liderado por unha muller no rural ten doble valor e iso hai no que poñer no marketing, na campaña de marketing, porque segura que axuda a vender. E Lola, e que cousas nos quedan por facer? Que crees ti aí falando coas compañeiras? Rosa é unha persoa con delongada traxectoria no mundo organizativo das mulleres do rural e, por tanto, moi preparada en todo isto. E toda esa faciana que nos está mostrando de cousas nas que ímos avanzando, é certo, hai leis, hai proxectos, hai inversións, pero en unhas zonas máis, en outras moi pouco. Eu, por exemplo, na zona que pertenzo eu, en Terra de Monte, está bastante deixada da man de Deus, do diaño ou de quen sexa, non? Bastante abandonada. E hai pouco emprendemento e pouco de todo. Entonces, eu vou a contestar o de Pris, pero antes de lervos 4 liñas do que é un pouco a miña, como diría, como unha especie de diagnose de como vexo eu neste momento, que decía un artigo do Mundo, a situación das mulleres no rural, non? Decía, se facemos un apresurado diagnóstico de xénero do que pode significar hoxe a vida no rural galego, atoparíamos 2 puntos. Masculinización imperante en casi todos os eidos. Mercado laboral moi restrictivo para as mulleres cun menor acceso a infraestructuras e servicios. Persistencia dos roles de xénero a través da reproducción e mantemento do réxime patriarcal. Subsidiariedade e xerarquización dos traballos e do papel social das mulleres. Desfamiliarización agraria en aumento. Precariedade no acceso ás novas tecnoloxías e diminución do transporte público. Estas cousas, unhas e outras, foron saindo nas intervencións de Rosa e de Sara, non? Pero quería sintetizalas. Isto é un pouco a miña diagnose do que é hoxe a situación da muller no rural. Con excepcións, zonas mellores, e repito, de zonas peores. Hai zonas máis abandonadas que outras, por ter menos poboación, por ter menos, ao mellor, menos políticas públicas que se fixen nesa zona, ben porque hai menos activismo. Depende, pero eu sei de zonas que en Galicia podemos sentirnos orgullosos e orgullosas de que hoxe as mulleres teñen un maior apoderamento, como di Rosa, pero en outras, repito, non tanto. Penso que hai bastante desigualdade. Entón, así, a modo de conclusión do que a mí me parece que serían un pouco pasos que se deberían de dar depois da miña experiencia de tantos años vivindo no rural e traballando con mulleres en asociacións diversas, pois diría un pouco así como, primeiro, que é necesario unha maior visibilidade do traballo da muller. Segundo, é preciso invertir en formación e en emprendemento. máis, porque como di Rosa, existe e hai moitas leis e proxectos, pero máis e sobre todo fixarse na mellor. Sí, máis e mellor. E sobre todo a mellor equilibrar un pouco máis unhas zonas e outras. Unha maior preocupación pola conciliación da vida laboral e familiar. As mulleres no rural siguen debruzadas no traballo da terra, no cuidado dos animais e, ademais deso, nos fillos, na familia e en todos os cuidados que haxa habidos e por haber. Apenas hai conciliación e corresponsabilidade, son palabras que sonan en moi poucas casas aínda. Un maior aumento de servicios sociocomunitarios, precisamente para os cuidados. Un desenvolvemento das TICs e de Internet. Como decía antes Sara, mulleres de determinada idade non acceden a un ordenador nin teñen coñecementos para conectarse, facer ou para traballar desde a casa ou a distancia ou que sexa. Facilitar a mobilidade das mulleres no rural. Hai moitas mulleres que non teñen coche propio e cada vez máis o transporte público, como xa se denunciou aquí antes, é moi malo en Galicia, sobre todo no rural. É penoso. Eu tiña amigas na carreira en Santiago, eu tiña amigas que tardaban máis en chegar á súa aldea de Lugo que en ir a Madrid. O sea, me compensa máis ir a Madrid a dormir que volver a miña aldea en Lugo. O transporte interno de Galicia está moi mal e xa nos poñemos no rural, non vos digo nada. E o que hai está axustado, sobre todo, para os horarios de persoas que van a traballar ás cidades ou a estudar ás cidades. Pero para as mulleres que viven na aldea e que necesitan moverse ao mellor pola aldea, pola parroquia de al lado, polo concello de al lado que hai feira, non hai transporte para eso. O que sé propiamente é o transporte que precisaría a muller do rural. Para iso non hai. E remato con algo que todos e todas, sobre todo Pris e eu, pola coeducación.
Si resulta que nas escolas e nas casas se coeduca, moitas destas cousas avanzaríamos, bueno, a pasos agigantados, desde logo. Pois sí, ademais é que eu teño exemplos de mulleres do rural que son as súas fillas as que logo veñen e lle din: mamá, isto que te está sucedendo a ti non te pode pasar. Exactamente. Isto é violencia, isto é momento de ou de falar con papá ou de deixar a papá, ou isto literal, son casos reais que teño escoitado, así que dende logo aposta pola coeducación. Rosa. Nada, que non lle poño ningún pero a todas as carencias que lle puxo Lola. Tamén é verdade que eu a ti, Rosa, me dije... preguntaches polas cousas Eso te positivas iba a e que decir. fóramos avanzando. Eso te iba a decir. Non lle poño máis, ainda engadiría algunha que outra ou me pronunciaría, pois, por exemplo, sobre o tema da conciliación e da corresponsabilidade. É dicir, eu sempre digo que as mulleres no rural conciliamos a base de expropiar o tempo de outras mulleres, porque cando eu teño unha necesidade que me coiden un fillo, un maior, unha persona tal, a quen vou recurrir? Como non teño un servicio, a veciña, a miña nai, a miña tía, a miña prima. Entonces conciliamos a base de expropiarnos os tempos unhas a outras, que temos un problema de despoboamento, de dispersión, de envellecemento, de falta de relevo xeracional. É dicir, hai cousas que teñen moi mal arreglo, pero desde logo non hai unha sola que teña arreglo se non conta ca presencia das mulleres no ámbito rural. Entonces, cando dices, e como arreglas isto? Dices, bueno, con políticas de igualdade. As políticas de igualdade xa existen. Somos capaces de leválas aí ao rural? Pois non. Con políticas de territorio tamén xa existen. Están redundando na mellora das condicións de vida das mulleres? Pois non. Con políticas de igualdade con perspectiva de territorio, pois o orden dos factores non sempre altera o produto, en este caso non o está alterando. Temos que pensar en ferramentas novas e ao mellor aí, pois unha palabra que tamén saleu antes que o tema todo da transversalidade, pois pode ser unha ferramenta interesantísima coa que traballar, pero desde logo contando coas mulleres. O que non podemos é seguir aplicando as ópticas urbanitas a solucións para un territorio que non se comporta así. E entonces hai que empezar a escoitar as mulleres que viven aí e empezar a pensar nas súas necesidades desde esa entrevista personal, desde esa reflexión de como está ese territorio. Entonces, eu creo que aí nos falta moito por traballar e é complicado, pero tamén é verdad, e eu en eso volvo á parte optimista, creo que a parte máis dinámica, a parte máis emprendedora, a parte máis transformadora do mundo rural hoxe son as mulleres, e as mulleres máis novas, e as que están apostando, e son elas as que sustentan pois esa non sei, esa esperanza de que ese rural poda ir mudando, que poda ser un espacio máis aberto, que poda ser un espacio máis amable e, dende logo, que podamos salir para diante. Eu creo que nos queda moito por traballar no tema de educación, pero tamén sempre son das que dice que se esperamos a que isto de educación funcione, non chegamos nunca. O sea, non sei, mentras esperamos a que esa xeración mellor formada, con todo mellor acomodado na cabeza, con menos patriarcado incorporado ás actitudes e tal, chegue, teremos que ir facendo outras cousas, porque senón... No, e hai que entender que coeduca toda a tribu, non solamente nos centros, e o que vos facedes desde as vosas iniciativas, desde a asociación, facendo unha festa do povo, iso tamén é coeducar, ou seja, vendo a mulleres liderando eses procesos, participando activamente, pois iso para min, vamos, para min e para todo o mundo é inevitablemente coeducar. E un pouco o que intentamos nos facer aquí breve espazo publicitario, vou meter aquí porque teño o pinganillo. Sabedes que tes todas as persoas unha entrada inversa, ou debería de ter, porque as da Morada nos fixeron as entradas chulísimas. Imos pasar agora un bote para que poidades colaborar no que vos poidades, evidentemente. Vos lo agradecemos moito para que poidamos seguir a facer estes programas posibles, porque, como dicíamos, para facer todo este tipo de políticas non solamente fai falla intención ou legislación, senón tamén fai falla recursos. E recursos, outra cousa que vou insistir dende aquí un pouco para remar tamén cara a miña parte,
recursos que sexan sostidos no tempo, porque unha subvención que tes que executar en 3 meses, entón de repente aparecen nos povos, aparece unha psicóloga, unha xente de igualdade, unha abogada, pero que van a estar 3 meses e dentro de 3 meses Despois nada. se piran. Claro. E es como, bueno, pues estupendo. A esta persoa coa que compartín os meus traumas por unha vez que hai unha psicóloga que me escoita que me pode apoiar, pero como non resolva a miña problemática nos 3 meses de subvención, ata o ano que ven. Sí, sí, sí. Eu creo que por eso é moi importante apoiar as organizacións que teñen os pés postos no territorio, sexan organizacións de mulleres, organizacións de veciños, organizacións culturais, porque sindicatos agrarios. Claro, os sindicatos agrarios, as cooperativas, porque sempre cando tú falas cas mulleres, e tamén o decía Sara na anterior, é a referencia inmediata que teñen, é a referencia, é dicir, que conoces no teu entorno, a asociación de... Entón, é importante apoiar ese tecido asociativo, pero tamén é importante que non aceptemos como unha cuestión normal ou normalizable que os servicios públicos non cheguen ao rural. Porque desde o momento en que normalizamos esas situacións e buscamos elementos de sustitución que son necesarios e que hai que generar esas redes, pois o que estamos é renunciando ou aceptando que o rural é un espacio de vivencia de segunda clase. Non debemos aceptar como válido que os servicios públicos non estén presentes no rural. E además debemos pelexar por todo o contrario, decir, non hai futuro para o rural se seguimos pechando escolas, pechando transportes públicos, non levando a banda ancha, non tendo centros de información ás mulleres, que antes comentabas cantos centros de información ás mulleres hai en Galicia, 87, temos 313 concellos, e hai 87 centros de información ás mulleres e moitos deles están nas cidades. Entonces, renunciar a reclamar os servicios públicos e aceptar como bo permanentemente os recortes dos servicios públicos no rural é un fracaso de partida. É un fracaso de partida. Engadiría, totalmente de acordo co que acaba de dicir Rosa, e é que descoñecemos o noso país. Descoñecemos que Galicia é maioritariamente aínda, o territorio de Galicia é maioritariamente rural. Dos 313 concellos que temos, 260 e tantos son de menos de 5.000 habitantes, que se consideran significativamente rurais dentro da OCDE e da súa clasificación. Entón, resulta que a maior parte do noso territorio é rural. É certo que nese territorio vive un pouco máis do 30 e tantos % da poboación. E o resto está concentrado nas 7 grandes cidades. Pero se vedes un mapa de Galicia e agás das 7 grandes cidades que concentran bastante poboación, o resto é rural. E que pasa? Por que as políticas públicas non digamos, invirten en serio, como se debera, en ese territorio rural onde vivimos unha población considerable, considerable e maioritariamente mulleres. A mí unha cosa que me alucina é que se poda falar das políticas de despoboamento, que se poda ter este debate político, este debate colectivo, sen a perspectiva de xénero. Exactamente. Pois podrías quedarte sorprendida. Quero dicir, a política que máis opera no ámbito rural desde o punto de vista do emprego e da economía, por exemplo, que é a política agraria común, é unha política de ámbito europeo que ten 50 anos de historia, non se refireu ninguna sola vez ás mulleres en toda a súa historia. Estamos agora desde as organizacións de mulleres do ámbito rural pelexando para que a nova PAC que se pondrá en marcha pois no 24 para adiante, 24-29, que contemple por primeira vez algunha medida específica para axudar as mulleres no ámbito rural. Entonces, quero dicir, así estamos. É verdad que nos falta moito por construir. E en eso que comentaba Lola, decir, o 87% do territorio de Galicia está considerado como rural. Efectivamente, vivimos algo menos do 30% da poboación, o 27%. Pois pensade en que inmensa parcela temos que coidar entre tan pouca xente. Pero claro, despois todos, o 100% da poboación, queremos disfrutar de espacios naturais, coidados, de montes, facer senderismo, trekking, bicicleta, non sei que, non sei canto. Pois, ao mellor tamén temos que empezar a reflexionar sobre si
o mantemento en términos económicos de todo ese espacio físico corresponde ao conxunto da poboación e non solamente ás persoas que o habitan. Claro. Porque o disfrute para todos e a exixencia de que eso este cuidado a facemos desde todos os ámbitos. Entonces, pedirlle a pouca poboación que vive no rural, que está envellecida, nas provincias de Lugo e Ourense, o 77% da poboación que vive nos ámbitos rurales son mulleres e delas case o 40% teñen máis de 65 anos. Podemos realmente cargar sobre a responsabilidade deste perfil o cuidado de todo o territorio? E o territorio é algo do que queremos disfrutar todos, e despois de alimentos sans, sostibles. Eso te iba a engadir, claro. A alimentación xa, Entonces, somos a horta do resto de Galicia. Sí, eu sempre decía que estaría moi ben que algunha estadística algunha vez, esas estadísticas que en vez de dibuixarnos nos desdibuixan, no ámbito rural, en vez de axudar a fijar unha foto ben definida, desdibuixan moito, estaría moi ben que algunha vez algún estadista se dedicara a, por exemplo, a analizar en términos económicos canto aporta o traballo das mulleres rurais, porque todos vamos á aldea, porque todos temos aldea e volvemos ao fin de semana co coche cargado de berzas, de patacas, de xamón, de non sei que. Pois iso tamén é economía. Eso tamén é economía e iso tamén ten valor. E se somos capaces de calcular e sumar ao Produto Interior Bruto do noso país aspectos como o que se genera alrededor da prostitución ou a través do tráfico de drogas ou a través do tráfico de armas, que son actividades cando menos calificables de ilegales ou alegales, pois deberíamos ser capaces de medir cal é o aporte económico do traballo das persoas que están vinculadas ás actividades e ao territorio. Entonces, por que non sabemos canto aportan as mulleres no ámbito rural á súa economía, a economía o entorno? Por que non podemos saber realmente cantas mulleres están traballando realmente nas explotacións agrícolas e ganaderas? As estadísticas que temos en Galicia para mirar o territorio son, excepto a demográfica, o resto non valen para ver a realidade. Eu vos invito a que entredes en un ámbito da páxina do Instituto Galego de Estadística que pon panorama rural urbano e despois intentedes levar esas estadísticas ao que vos podedes percibir solamente de maneira visual do ámbito rural, e que non, as estadísticas non nos están axudando a dibuixar a realidade, e iso é un problema moi serio para poder acertar nas medidas e nas políticas. Estou flipando. Que ben falades, ti. Me gustaría que este programa durase máis, porque realmente creo que a través diso podemos desentrañar como moitísimos dos mecanismos de políticas públicas, dese baleiro de contidos, desa, bueno, non sei, que a nós non nos chegue o tempo, pero que logo veamos na tele debates de 4 horas de tertulianos botándose unhos ás outras, que as mulleres temos que parir máis porque senón os povos se quedan sen xente, non sei que, sin ningún tipo de pudor, efectivamente, de vergoña, e logo vemos aquí non sei, unha claridade total de cales poden ser non solamente as problemáticas, que me parece que as debuxache de genial, senón tamén as posibles solucións, non? Unha maior participación, unha maior cohesión social, invertir en salvar esa brecha digital, en servicios comunitarios, en coeducación. Creo que temos identificadas as problemáticas, temos identificadas as solucións, estamos traballando nelas, no vosso caso, de xeito pois altruísta. Parece que as cousas para que funcionen, este programa é un exemplo, tenen que facerse de xeito altruísta. Non é verdade, porque hai medios de comunicación que nos dixeron pois é moi guai o que facedes, pero é riscoso. É riscoso, e digo eu, así, como se fóramos aquí nos un espectáculo, digo, soy una persona falando con outra señora, o sea, no vea, pero sí, lles parece riscoso, lles parece valente ternos aquí falando, e no voso caso, pois un pouco mesmo, non? Están querendo inventar cousas onde vos xa estades traballando sobre terreo.
Que facemos? A ver, eu creo que eso, que hai que escoitar máis e hai que achegar as políticas máis a xente, ao territorio, especialmente no ámbito rural. Pero, como decía antes, e como me gusta ser optimista, creo que vamos construindo ferramentas. Por exemplo, co tema da violencia de xénero, cando foi todo o debate do Pacto de Estado, da creación do Pacto de Estado, nós fixemos unhas enquisas para poder aportar datos. E cando fomos a comparecer, nós, unha das cousas que propuxemos é que en todos os concellos tiña que haber un mínimo de dotación económica para poder facer políticas a pé de o territorio. E é verdad, o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero dotou aos concellos de un número X de diñeiro en función de varios parámetros, pero o principal é a poboación para poder facer campañas pegadas ao territorio. Entonces, a ferramenta está. A cuestión é que agora a usemos ben. E cal é o problema? Pois que moitos concellos pequenos non teñen axentes de igualdad que podan diseñar campañas realmente ben feitas, non teñen servicios sociales que podan canalizar esos diñeiros para as persoas que os necesitan e ao final, ao mellor agora temos un pouco a sensación de que esos diñeiros que están chegando abaixo se están utilizando de maneira pois pouco ética. Pero, bueno, a ferramenta está aí. Entonces, o que temos é que seguir traballando en mellorar esas ferramentas, pero o importante é que seamos quen dilas construindo pouco a pouco e que unha vez que están aí, entre todas, empuxemos, apretemos a rosca para que realmente funcione. Ali nos atoparán. Bueno, eu quero agradecervos moitísimo que teñades achegado ata aquí, ata Vigo, ata a zona urbanita, a educarnos un pouco, no mellor dos sentidos. Bueno, e vos recomendo moito que sigades non solamente o traballo de Rosa, a teño escoitado en moitísimos foros e en todos eles aprendín, entón vos la recomendo moitísimo e recomendo que sigades tamén o traballo de FADEMUR porque é brutal a cantidade de información, de estudos, de apostas, de solucións que están a dar. Vos recomendo Feminismo de Proximidade, non solamente o libro de Lola Varela, senón tamén pois realizar, practicar ese feminismo de proximidade. As que nos chamamos feministas, pois tamén temos que revisar as nosas prácticas, as nosas prioridades, ese exercicio de escoita que nos propuña Rosa, e bueno, que non o temos difícil, non? Que afortunadamente vivimos nunha Galiza chea de recursos rurais, de mulleres que nos poden ensinar moito. Estou pensando agora na avoa de Sara e estou pensando, pois ao mellor sería interesante ponernos a falar con elas, aprender e bueno, e xerar estas redes das que non paramos de falar en todo o programa dun xeito ou doutro, da necesidade de crear redes e de responder xuntas a todo isto. Con esa idea me quedo, con moitas ganas de traballar, como moitas veces que escoito as miñas compañeiras que levan moitos anos tamén no activismo, na militancia, para non rendirnos nunca, igual que lle prometín a Bea na súa entrevista. Aquí seguiremos loitando, histéricas históricas, namorada mentres que de corazón. Moitas grazas, un programa máis.